Ola, bo día a todos. Benvidos a un coloquio a ISGE. Grazas a eles podemos organizar estes coloquios como que fixemos onte con xente que estaba empezando que só fixeran unha película e estaban empezando nesto da interpretación. Hoxe, como nos gusta tocar todos os paus, imos, claro, con xente que ten unha carreira máis que sólida, que todos coñecedes, non hai aquí ninguna cara que non sexa ben popular para calquera persoa. Perdón que está chegando... Suba vostede. Suba vostede. Sí, home, sí. Benvido. Benvido. Agora che daremos a benvida oficial como coordinador. Solo te falta decir ti por aquí. Pero dalle. No, solo vou facer aquí solo vou facer aquí a introducción desto, porque isto é un coloquio que non é un coloquio máis para min, que teño moito que ver con el. Entón, o primeiro, bueno, xa estaba facendo Ana, que vai un pouco no coloquio, darlle a benvida a estes actores e actrices que nos que, bueno, eu son o tutor destas memorias aí e xa son amigos porque levo meses traballando con eles e uníndome con Manolo Botana, con Fernando Morán, con Uxía Blanco, con Tatán, que estivo aquí con nós tamén o martes no homenaxe de Celso Bugallo, e tamén un gran honor para min recibir aquí o meu amigo de hai moitos anos que tive o placer de estar aí tutorizando memoria, Manuel Manquiña, que ademais é premio Pedigrí do Festival de Cannes, que ten aí unha estrela, e por suposto, bueno, a Isabel Blanco, que foi que me chamou para facer este traballo, que ainda falta poñerlle o ramo final, e que foi un traballo enriquecedor, e que cando leades os libros, bueno, hai cousas de emoción, de rir, de tristecerse, bueno, de moitas cousas que son vidas vividas, non? E que eu son un privilexiado porque son o primeiro que leín xa todo eso e xa estou metido casi nas vidas deles, non? En moitos aspectos. Entonces, bueno, agradecerlle a eles a súa xenerosidade e a Isabel tamén, que estemos aquí un ano máis. E a túa. Está claro que entre xente xenerosa se pode facer moitas cousas. A min, eu creo que é importante este momento en todos os sentidos, nun en concreto tamén. As cousas non veñen feitas, as cousas hai que facelas, entón, o mellor é o momento de agradecer que as cousas acontezan. Cans acontece porque alguén tivo un impulso inicial, pasou do reposo ao movimento, e os coloquios da ISGE ou o taller da memoria onde os nosos pioneiros, os nosos actores e as nosas actrices escriben as súas memorias, houbo alguén que tamén puxo a primeira pedra. Entón, hoxe estamos aquí e parece que todo ben feito, pero, efectivamente, moi ben feito. Cando uns actores que non son escritores, ou polo menos non a miran de parte deles, alguén os ten que tutelar, efectivamente. E pensei que ao mellor Pato, ademais de ser xornalista, podría ser un maravilloso coordinador que poidera levar e acompañar a estes actores e actrices a bo porto na escrita das súas propias memorias, porque el ten unha óptica moi especial na que pensa como xornalista e ao mesmo tempo como público, que é o que a xente lle gustaría ver nunhas memorias destes nomes e apelidos que resoan tanto no noso corazón do noso audiovisual. Entón, podo constatar, despois do traballo feito, despois de todo este ano, que o traballo quedou espectacular, que Pato sente o audiovisual como seu, e por iso todo isto quería dar a noraboa a él, a noraboa a todos os veciños, que aquí a xente creo que non traballa por cartos, a xente aquí traballa por unha ilusión que nos fixemos na cabeza, no que unha vez ao ano somos todos de Cans. E a evidencia e a proba está en que todos estamos aquí hoxe. Sempre grazas a Ana Cermeño, todos os anos coordinas os coloquios nosos, esteamos nós ese mesmo día ou non,
vimos coordinando todo ao longo do ano, pensando que pode ser interesante para o público. Este é o único festival sen barreiras. O Festival de Cans é un festival sen barreiras onde podemos espellar os nosos ollos, digo sempre, co público. Outros festivais teñen barreiras, o público non pode acceder tanto ás caras coñecidas, ás caras da televisión ou do cinema. Entón, moitísimas grazas aos nosos actores por querer finalmente contar as súas memorias, ou que andarlles un pouco detrás, pero pagou moitísimo a pena e xa vos dirán eles mesmos se están contentos con telo feito. Aquí ustedes, moitas grazas, Ana, sempre. Pois, grazas, amado director, grazas, Isabel, grazas a todos. Pois, imos comenzar. Todos, en xeral, temos unha vida, non? Eles, pois, Manuel, Tatá, Lucía, Fernando, Botana, todos teñen pois máis de 100 vidas porque se meten en varios personaxes. Oxe, o que pretendemos aquí en Cans é que, sin guión, sin directores, coñecer como son realmente eles, porque sabemos as súas vidas nas pantallas, no teatro, pero como son realmente eles. Como a Fundación AISGE está, dixo Pato, que era o tutor, non sei se Pato vos dá a medicación, ou como o tutor os dá os 5 euros a semana para gastar, non sei como eu conto. Como Pato dixo que estaba axudándolles, lóxicamente son actores, non escritores, pois queremos coñecer que o que están descubrindo nesas memorias que imos descubrir e que están descubrindo eles mesmos nesas memorias, porque ás veces ter unha persoa que está contigo faiche recordar, faiche lembrar moitos momentos, non? Entón, vamos descubrir realmente moita historia vosa. É moi difícil enfrentarse a esa páxina en blanco e tirar. Espera, non, tranquila, Isa, que así que podes falar. Vale, Iván, cale, eu vou. Ante todo, bo día. Estou encantado de estar aquí. É a primeira vez que veño a este festival. A xente recibiume como se eu fose aquí, que sei, fan, personaxe de... Bueno, cando Isabel Blanco, no nome de AISGE, propúxome escribir as miñas memorias, as miñas andanzas, os meus fracasos, as miñas victorias, eu o primeiro que fixen foi mirar como se fose a miña cabeza un resorte, mirar por un lado para outro, mirar para arriba, para baixo, para saber se estaba falando comigo, porque tiña donde dice quen son eu para escribir as miñas memorias, non? E mesmo mirei debaixo da mesa tamén, por se acaso. E tive unha mala sorte de que cando mira para baixo dei un manotazo a taza do café e caíume todo o café polas partes nobles. Bueno, non sei se vos sabedes o que, porque eu nunca souben porque lle chaman partes nobles a esa parte do corpo, non? Bueno, pois entón empezas a revivir, e nós, os que estamos aquí, non só escribimos a nosa vida profesional, senón que somos testemunhas do nacemento do teatro, do audiovisual, que non existía. Éramos todos amadores, o sea, non había unha xunta de Galicia, non había quen financiase pois o teatro, o cine. Entón, nós somos un pouco testemunhas de todo iso que empezou a facerse e que, bueno, pois xa somos maiores e temos a experiencia que deixámoslle a terra como labrada e sementada para que veñan a xente nova e colla ese relevo e fagan grandes cousas co cine galego que ben o merece, non? Eu estive encantado de escribir todo o que puiden, sempre en clave de humor, porque eu sempre vivín a miña do humor. Penso que o que non ten sentido do humor está morto, o sea, non existes. Hai que ter humor. Entón, baseada nese concepto, escribín todo o que puiden, cando alguén lea, porque o escribín para que alguén
que quera dedicarse a isto do cine, do teatro e tal, pode coller conclusións da miña experiencia ou ben dicir, non, deixo isto porque por aí non vou a ningún lado, non? Ben, pois grazas por estar aquí todos. Eu agradezo a Isabel, a Aisque, a Manquiña, a Dadam, a Uxía, a Fernando. Agradezolle a súa compañía porque nas xuntanzas que tivemos con Alfonso para poder escribir isto. E nada máis. Envío vos unha aperta, un bico moi forte e, sobre todo, unha cousa. Non, unha cousa que... Manolo, creo que compre un momentiño unha breve presentación para que a xente te contextualice, porque non é casual que ti estés facendo parte deste grupo. Manolo Botana é un deses actores que sempre estivo aí, que nos inicios da televisión de Galicia estivo facendo series, pero que ao longo dos anos foi diversificando a súa actividade principal, ou mellor tamén a situación actual, ou que sexa, pois vai cambiando o teu día a día, e finalmente un día entrou, dito por el mesmo, entrou pola porta de Televisión de Galicia e viu que a xente máis nova non o recoñecía, e dixo que é un perfecto descoñecido, con tanto que tivera feito no seu día nas pantallas. E así de desagradecido a veces é un oficio ou unha profesión, non? Quería contextualizar eso porque el fixo a familia Pita, que non sei se lembran vostedes no seu día en Televisión de Galicia, moitas outras cousas, simplemente para que lle poñades cara. E non só agora, vale? Non só no audiovisual, porque é un home de teatro toda a vida. Nos coñecímonos cando ti facías teatro e nin tan sequera existía a Televisión de Galicia. Non existía, xa nos coñecíamos, e xa ti facías rir e enchías, sí, e é verdade, enchía onde actuaba, e iso é real. Igual que Fernando Morán, que tamén é un home do teatro, eu aínda vin unha cosa túa hai uns meses, con Isa Risco, facendo de Francisco Franco e Carmen Polo. É un home que, lóxicamente, coñecémolo polas series, moita xente, pero tamén hai moito aficionado ao teatro, que é onde eles empezaron, cando aínda eso non estaba nada profesionalizado, e son os que montaron tamén un pouco, grazas a eles debemos de bastante como é hoxe día o noso audiovisual, de profesional e de todo. Fernando, como foi para ti enfrontarse o folio en blanco? Bueno, pois en primeiro momento, cando me falou Isa da posibilidade de escribir o libro, foi de pánico. Foi de pánico, pero bueno, despois, ao final, acabei pensando que, bueno, para os avós é un privilexio ter a oportunidade de contar batalleñas, así que é algo que está implícito nos avós. Entón, bueno, ao final foi unha verdadeira delicia. Nos sentámonos ali cada mércores para comentar con Pato, que foi fundamental, foi unha peza clave. O tutor, estamos falando do tutor destes señores que de aquí volven á residencia onde os temos ali ingresados, e que me fai gracia de tutor. Bueno, foi peza clave que fora adiante, ao final foi un privilexio. De feito, non sei, eu estaba agardando que chegara o mércores para poder ir a Santiago, sentarnos ali con cos compañeiros e compañeira e con Pato e compartir todo o traballo que levábamos feito. E o que agardo é que, bueno, pois que o traballo que fixemos que estea máis ou menos ben feito, e que sexa dobrado todo vos, e que de alguna maneira poida contribuirme, ainda que sexa mínimamente, pois eso, na memoria, e axudar un pouco a todas estas xeracións que veñen detrás de que son un futuro. De igual xeito, pois eso, que agardo que toda esa labor que levamos feito desde que comezamos ala por os anos non sei que, pois que deixemos aquí a nosa pegada e que sirva para algo. Pois iré pensando en algunha cousa que tiñades esquecida
e que recordáchedes escribindo isto para Dar algunha primicia aquí do que vai ser esos libros. Gracias, Mora. Uxía, pois, a ver, é difícil presentala porque non hai ninguén que non a coñeza. É historia do noso audiovisual, ela foi sempre sonsa nesa película de Chano Piñeiro que foi, digamos, a eclosión do cinema en Galicia popularmente, pero non só se presonsa, seguiu con A lingua das bolboretas, mil series na televisión e todo. Uxía, que é para ti poder contar agora, digamos, as túas vivencias, e non as personaxes, sino falar de Uxía? Hola, bons días. Grazas a todos. Eu evito xa volver a dicido. Para min, eu sempre tiña unha débeda comigo mesma, porque sempre quería escribir. Sabía que tiña que escribir desde pequenas, profesoras, etc. Sempre me animaron, decían que se me daba ben, pero son cousas que van quedando, e que ademais a nosa vida transcurre en estudo de persoaxes, entonces é difícil ter ese momento. Cando Isabel me chamou, pois claro, efectivamente entranos pánico a todos, pero pensei que tiña esa débeda e que tiña a oportunidade de facer o que realmente a miña cabeza e o meu corazón me dicían, e que ademais tiña a posibilidade de contar que cando eu era pequena, meu pai, éramos 4 irmás, e pola noite tumbábamos na erva. Eu son unha nena da aldea, unha aldea como Macáns, que se chama Outeiro, Loxo, e meu pai contábanos historias que inventaba, nós mirábamos as estrelas, non había luz eléctrica na miña aldea. Entón, ele íbanos contando historias e deixábanos no máis alto colgadas hasta o día seguinte. Non sabíamos como iba a seguir. Cando aos 7 anos os meus padriños me levaron a Santiago a pasar unha semana, entramos no Cine Iago de Santiago e por primeira vez entrei no cine. Eu non sabía o que era aquilo, a película xa estaba escomenzada. Entón, entramos por un túnel negro e ao fondo había uns persoaxes como etéreos que estaban falando e movéndose. Eso era o máis próximo á vivencia que tuvera eu con meu pai de contarme os contos. Entón, eu quedeime paralizada pola emoción e quería ir ao outro lado. Quería entrar no outro lado como fixera Alicia dos contos infantiles, Alicia no País das Maravillas, que é unha madrigueira, entrar en mundos absolutamente prohibidos. Entón, sempre tuve esa ilusión. Lembro que con 12 anos nun internado en Madrid, porque claro, non se podía facer bacharelato na miña aldea, escribín a meus pais unha carta apaixoada dicíndolle que eu que quería era ser actriz. A vida vai pasando, teño que facer unha carreira, as oposicións de historia, ser profesora de instituto, etc., e eso vai quedando aí como unha cousa que che punza por dentro, pero que non podes sacala. Cando chega Chano Piñeiro, vou resumir moito, cando chega Chano Piñeiro e me dá a oportunidade de traballar, pois ábreseme unha ventana, un mundo que increíblemente para aquela nena da aldea, pois teño máis de 100 traballos agora, entre unhas cosas e outros. Que foi el tamén que me chegou a presentar a José Luis Cuerda, porque Cuerda yo pideu, porque Cuerda vira sempre sonxa en Madrid no Cine Rex, e viñera a Vigo, porque Chano facía cine ao aire libre e poñera ali El Bosque Animal. Bueno, que lle debo moitísimo, e que admiro e quero a Isabel, porque fai un montón de cousas pola nosa profesión, absolutamente desinteresada, maravillosa, e que nos dure moitísimos anos. Agradézolle moitísimo a nosa amiga Ana, coa que traballei en Luar, que era a jefa de todo, que hai que aplaudir, hai que moverse. Bueno, unha muller extraordinaria, e desde logo a Pato, que nos coordina, nos anima, e por suposto os compañeros, que cada mércores era unha delicia poder chegar, cada un lía un pouquiño, animábámonos, e por suposto esas dúas nenas que están aí, unha levantouse, que traballan en a ISGE e que son as nosas rapaciñas. Así que moitas grazas a todos.
Tatán, bueno, aquí é máis coñecido que o Tato, entre estos titáns, por facer xa o xogo completo, dignificou, e é verdade, os títeres en Galicia e a profesión de ser titiriteiro, con Tansarina, é verdade. Hasta ese momento, os títeres, hasta que ti puxeches con Tansarina e con todo un pouco fiches de ese pulo profesional, hasta ese momento os títeres eran moitas veces cousas das rúas que víamos os neros cando pasábamos. Non había espectáculos de títeres nin así organizados profesionalmente. Aparte deso, estes últimos anos todos puidemos ver a Tatán como actor en Matria, que tes un papel espléndido, e agora en San Simón, na película de San Simón, na que tamén, ademais, te toca de cerca, non solo o personaxe, sino tamén como persoa. Bueno, dito isto, para ir situando a todos, como moi ben indicou Isabel, que significa para ti poder contar a túa historia? Ben, eu, en primeiro lugar, evidentemente, por que se gustou, eu quero agradecer a AESG que me dera a oportunidade tamén de escribir as memorias, non? De escribir as memorias, sobre todo que tiveran a sentileza de permitir que eu escribira un casi, creo que 80% das memorias dedicadas ao teatro de títeres, a compañía Tansarina e ao teatro que tamén fixen como actor en outras compañías, non? Eso é o que ocupa en gran parte as miñas memorias. E despois o outro 20% pois máis relacionado co audiovisual. Son memorias de verdade. Claro, Son de verdade. Eso é o que esperamos, que non sexamos de personaxes. Teño testigos aquí, ademais, como aquí sentado a meu amigo Luis Rey, que gracias a él metíme na célula cultural do Movemento Comunista de Galicia, e aí inicio eu a miña actividade na compañía de intervención na rúa, pois se chamaba Pepa Loba. Recordo, Rita, que te puso. Íbamos nos 600 de Luis a actuar a Ourense, que facer pequena representación na rúa, de 24 novas pegas, e escapando, por suposto, a policía. E aquí a miña dereita teño a meu querido amigo, que todos coñecedes, e que nos anos 80, antes, ao principio dos 80, acudín a Coruña, invitado por meu amigo Pedro Leandro, que traballaba na compañía Troula, xunto con Manquiña e outros compañeiros, algún que xa non está, e picoume o becho, aí picoume o becho na Coruña, en un par de días que estuve, porque darvos conta que estou falando de uns anos que non había SAD, non había centro dramático galego, non había nada, e nós tiñamos que amarrarnos, agarrarnos a pequenas cousas que nos iban levando ou conducindo, ou polo menos facendo creer que a nosa intención podería ser posible levala adiante. Quero agradecer tamén a Alfonso Pato, que me guiou nas memorias. Todos. Estades todos con Alfonso. Está moi ben. Que por un momento, que eu comezo as memorias, Alfonso me dicía: no, iso sabes ti, pero non o sabe o resto da xente. Claro. Así que amplía, mira o entorno, e de feito, eu cando empezo as memorias, empezo que me operaron no hospital de Santiago do Píloro. Das partes nobles, dixeches ti, non? En 1954 veu a inaugurar o hospital
doña Carmen polo de Franco. Ben que acontece? Acontece que aos rapaces lle puxeron un mandilón moi bonito cando ela chegou, pero cando marchou a todos se quitaron o mandilón. Eso era como funcionaba o réximen daquela. E Pato dicía, non, tens que ampliar, tens que contar máis. Conta que cando chegou Carmen Polo a Santiago todas as ollerías frecharon as portas porque sabía que podía entrar allí a reclamar alguna solla. E bueno, a base deses impulsos naceron aí as memorias. Pois, está moi ben como nacen e como ides contando todo, porque realmente, por exemplo, desde a morte de Franco e tal, pasaron 50 anos e hai moita xente que non ten nin idea do das sollerías. Eu coñecí o pai dun solleiro que sempre pechaba a sollería cando viña porque xa lle fixera unha estafa cunhas bandexas de plata, eran unhas bandexas e pechaba a sollería cando viña os Franco. Bueno, estamos recuperando agora. Claro, está recuperando todo. Sí, Manuel Manquiña é un icono dos nosos actores. El xa era ben coñecido incluso antes de que existiran todas as institucións, antes de que existira a Televisión de Galicia, o Centro Dramático, xa eras coñecido. Despois, fíxose moi popular en Galicia, bueno, cos programas incluso de Parella de Morris, todo o mundo coñecía e sabía quen era Manuel Manquiña, e chegou o ano, penso que 97, algo así, 97, e entón, coa película Airbag, deixou de ser conocido en Sada, Canse e Coruña para que en Guadalajara, Soria e Teruel tamén todo o mundo soupera quen era Manuel Manquiña. Pegaches ese salto nacional que fuches dos primeiros en pegalo, tamén é verdade. Así, dos primeiros que estabades, que xa erades moi populares en Galicia, pero que podíades descansar da igual en Segovia, porque a xente en Segovia aínda non, pero a partir de aí o mundo xa cambiou para ti, non? Sí ou non? Sí, efectivamente. Bos días a todos. Efectivamente cambiou un pouco porque o coñecemento nacional en Galicia pasou de nacional en España. Efectivamente ibas por calquera barriada de calquera cidade, chamábate. Bueno, eso creo que tócame ser dos primeiros, pero por idade. Non hai un mérito especial. Eu o que escribo nas memorias é que máis ou menos todo o que conseguimos cada un de nós foi grazas a un entorno de compañeiros e de pioneiros que antes que nós fixeron outras cousas. Eu preguntáballe nunha desas xuntanzas que fixemos no taller da memoria Manolo Botana se non estivera antes que a min como nas jornadas do Parador de Bayona, nas ceas medievais, e dai dese teatro un pouco, digamos, comercial, naceron outras inquietudes que permitiron nos, aos que éramos máis novos, porque non son máis novo que ti, Manolo, permíteme que o diga. Sí. Decisións foron nacendo esas participacións en teatros, digamos, máis comprometidos. Cando pedíronme que escribira as memorias, efectivamente, ao principio dá un pouco de pereza, porque é un esforzo cotidiano, sentarse polo menos 2 horas e media diante do ordenador, eu son capaz de estar máis tempo, porque xa se lle cansa a vista e porque as ideas se embotan, pero entón foi a axuda de Pato a que me estimulou a continuar, como di Tatán, desenrola un pouco máis esta idea, contextualiza o momento social, e creo que foi unha colaboración imprescindible de Pato para poder chegar a bo puerto con estas ideas, con estas memorias, que eu tratei de levar como Manolo Botana con humor. Para un compañeiro que me fixo o prólogo, Fernando do Monte, dixo, me chamoume a atención que destacas máis os fracasos que os éxitos. Pareceme evidente que non podes hablar dos éxitos porque é un pouco absurdo, e creo que os momentos de fracaso resultan máis divertidos en conxunto. Así que quen as lea
verán que hai moitos fracasos, e de feito, algún capítulo chamase así, que alguén detén a Mat, porque foi unha crítica que me fixeran do Faro de Vigo, que captou, a miña nai puxo de uñas, pero a mí pareceume moi divertida, e aparte, como digo, non lle faltaba razón ao escritor. Pois as vivencias son vosas, lóxicamente, pero está moi ben que Pato axudara a estructurar e a decirvos, porque moitas veces os que vivimos determinadas cousas creemos que todos os demais saben. E, claro, a xente máis nova pois non ten ni idea, creen que sempre existiu a televisión, que sempre existiu o centro dramático, que sempre existiron, agora xa empeza a ver xente que pensa que sempre existiron as plataformas. O sea, non, cuidado, entón, está moi ben, hai que contextualizar para que a xente vexa como se vivía neses momentos, non? Precisamente nese sentido, era moi importante que Pato tomara a dianteira. Ele, a verdade, que estaba ocupado tardamos en conseguir, porque é certo que, sendo actores, hai que insistir un pouco, porque xorden as preguntas de por que vou escribir as miñas memorias, ou eu non sei escribir, ou eu, que pereza, que decía Manqui tamén, non? Entón, sí que hai que insistir moito. De feito, Fernando Morán, intentei con ele hai 4 anos e non aceptou. Hai moitos actores que non aceptan, non todo o mundo quere escribir as súas memorias, porque é un exercicio, Non é fácil. É un exercicio de lembrar cousas boas e non tan boas e tal, pero o obxectivo do taller da memoria, así é como se chama a actividade, é precisamente conseguir o que se tardou en conseguir, pero grazas á insistencia de Pato e a profesionalidade de Pato, e ese ollo que ten precisamente para volcar e traducir o que o público vai entender mellor, é o gran público, non só un tipo de público que lle encantan os actores e actrices galegos. Por iso na portada vai unha foto de cada un deles. Acórdome que Van Descansa e Celso Bugallo decía: eu non quero unha foto miña na portada, pero é así, porque senón, se alguén non te coñece, non pode coñecer a túa historia vital, e se ve a portada, di, vou ler o libro de Celso E non Bugallo. só é a historia deles personal, No, claro. é a historia do audiovisual, e Todo. a historia Era justamente co contexto, é a historia dun tempo, dunha Galicia, máis do rural, máis urbana, e é a historia que vai construindo o que somos hoxe, non só no audiovisual, sino na vida en xeral tamén. Justamente quería incidir no importante desta actividade, que finalmente acabaron compartindo as vivencias, porque non é que sexan dun tempo, pero lembran moitos anos que tal vez nos que nós non estivéramos aínda, ou que si estábamos, pero estábamos menos conscientes, eles xa estaban exercendo a súa profesión, vivindo e sendo galegos e galegas dos que xa levaban moito tempo facendo teatro, cine e televisión. Entón, foi maravilloso velos todos xuntos. Diso tamén temos É maravilloso unha gráfica, telos así que, aquí, grazas, porque e para foi min bonito. é moi emocionante que estean todos eles aquí, porque todos eles forman parte da miña vida. O sea, é emocionante porque eu non son unha rapaza de 20 anos. Non hai nin que me coñeza desde hai xa todos menos idemos a volta. de 35, 40 anos. Xa todos idemos a volta ao xamón. Claro. Bueno, imos a empezar por ti, Manqui, agora. Que foi o que te revolveu das cousas que Pato, digamos, obrigou a contar? Digamos que te propuso que contaras. Entendo que hai cousas que probablemente estaban no caixón teu do olvido, rescatáchelas, e son cousas que non sabe ninguén. Podemos facer un adianto de algún tema deste tipo? No, Non. quero dicir que no, Pois vai, non. a liña xeral non a cambiei. O que fixe foi desenrolar determinados temas que efectivamente quedaban un pouco coxos, porque Pato me decía: que escribes moi esquemático, moi telegrafiado, porque non me gustaba abondar nin adornarme demasiado, tiña medo a resultar presuntuoso,
Entón quedaban tal vez un pouco escaso facendo unha segunda e unha terceira lectura, efectivamente facendo de caso ao pacto, e sin efectivamente isto merece un desarrollo mellor ou temas deses. Pero, dende o principio, tampouco levei un plan cronolóxico, porque parecíame aburrido. E as ideas iban fluindo segundo eu as iba lembrando como vivencias vitais e vivencias profesionais. É dicir, hai unha mestura de vida privada que conduce hacia a vida profesional, pero hai cousas que non interesan, que non as trataba, procuraba escapar desas, e as profesionais procuraba non ser demasiado plomo, é dicir, salpicalas tamén con anécdotas vitais que lle dan verosimilitude e viveza. Cal consideras, como dis que falas moito dos fracasos, cal consideras que foi o teu maior fracaso? Pois tuve varios. Por exemplo, lembro unha obra que se chamaba Señor Galíndez, que era sobre un momento da tortura da dictadura argentina. Entón éramos dous sicarios que estábamos esperando a chamada dun jefe para que nos mandaban a dous presos detidos políticos para torturalos. Entón había un momento, agora a verdade é que non funcionaba nada ben, por varios motivos que non venín agora a conto especificar, pero íbamos de fracaso en fracaso ata chegar a Burgos, que tiñamos un festival de verano diante da catedral e había 2000 persoas. Había un momento na obra en que Antonio Simón me decía, se poñía diante do público e decía: non me gusta nada isto. Eu tiñalle que preguntar, el que? E el decía, Galíndez, que era o xefe, non chama. Estábamos esperando unha chamada de teléfono. Pois eu xa nunca facía a pregunta, porque poñíase diante do público e decía: non me gusta nada isto. Eu quedaba calado e a xente: e a nosotros tampouco, cojones, e que está bien, cara dura, sinvergüenzas, fuera. Entón eu deixaba que a xente se desafogara e dicía: e que? E el, cun par de huevos aquí para Francia, Galíndez non nos llama. E continua, eso foi un fracaso bastante estrepitoso. E coa mesma compañía, que non é ese espectáculo, cando fomos a presentalo, que estrenamos en Ponferrada, e é incompleto. Eu sabía que había un momento que non podíamos continuar porque sabía que non sabíamos. Entón había un momento que tamén había que torturar a un chaval, amenazarlo con un puño con cadeas, e sonaba o teléfono que salvaba al chaval de recibir o puñetazo. Eu sabía que o teléfono non iba a funcionar porque xa, escoitando no sonido, escoitara cisternas de base, puertas, dicía, hostia, el teléfono, a mi quinto carallo, é a que leva a maquinaria, que era a miña moza. Non tiene ni puta de tecnología, non vai saber atopar ese sonido. E efectivamente, te pego, coño, e el teléfono non soa. Entón a mí non se me ocorreu outra cousa que chegarme por escena e desmalleime. Tireime no chan. E entonces Antonio, todos os compañeros: ¿qué te pasa? ¿Qué te pasa? ¿Qué te pasa, Manolo? ¿Qué te pasa? Chamábame Manolo daquela. E Antonio dice: callaros, joder. Me guiña un ojo, yo le guiño un ojo desde abajo, se planta en el público y dice: ¿hay hambre un médico en la sala? Asiente, unha tensión de caraño, non sabían se formaba parte do espectáculo ou tal. E Antonio, con par de luego, repito: ¿hay un médico en la sala? Entón unha chavala timidamente dice: eu son a TS. Por favor, suba. Él dio unha explicación absolutamente inventada de que habíamos estado sometidos a unha gran tensión por el accidente de furgoneta que habíamos tenido con Dori, e salimos como pudimos, e al día siguiente, bueno, había unha fiesta cojonuda esperando por nós. Eu fui a urgencias, perdín a festa, e o día seguinte no Diario de León, Actor gallego se desmaya en plena representación debido a la tensión sufrida por el montaje del espectáculo. Bueno, pero foi un éxito porque conseguiche de sair nos periódicos, na primeira plana dos periódicos, e ese tamén é un éxito. Tuve outros fracasos, pero creo que estos son os dos máis espectaculares. Gracias, Manqui. Contarnos. As memorias de Manqui, quedamos con esa palabra, con fracaso. Das túas, con que debemos quedar? Está dan? Sí,
Eu, das medidas, sempre foi un pouco reconvertir os fracasos en algo útil para continuar a traballar. É dicir, sí que hubo fracasos. Pero todos temos fracasos. Sí, Contanos algún o en tema. singularidades, mira, lembro unha vez, agora que Manquilla estaba recordando cousas, lembro unha vez que fomos a actuar non sei onde foi, a un teatro, non chegaba xente, non villa nada, estábamos detrás da cortina esperando para empezar, pero non había ninguén. Eu díxenlle a Miguel e a Andrés, mira, si non ven ninguén, actuamos e nos vamos. E eles que mirando a mí, dicindo, este que... Non sei. Si non ven ninguén, actuamos e nos vamos. E cobramos, se marchamos. E bueno, foi unha situación moi absurda, pero ao pouco rato chegaron uns rapaces cunha familia e creo que actuamos para 7 persoas. Pero, de todas maneiras, eso sempre o reconvertimos en algo, non sei, positivo para a compañía. É dicir, bueno, aquí cheamos mañana por outra función máis. É dicir, sempre os fracasos foron unha Pero aliciente. Ares Sánchez contaba que el, ao principio do teatro, unha vez actuou para unha persoa e era un veciño. Decía, eu cando tiña, pois non me acordo, 18, 19 anos, decía, fixen unha obra, chegamos ali e había un veciño e actuamos para o veciño. Unha vez actuamos nun pabellón de aire libre, deportivo, montamos o teatro, os rapaces estaban sentados na pista, e sabedes que ás veces por fora da pista hai como gravilla, non? Unha gravilla solta alrededor como para a humedade ou para a auga, para isto. E cando empezou a función, eu estaba coas marionetas e veíamos piedritas que iban entrando pola boca do escenario, non? Pedrita, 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 e de repente Miguel, que estaba fora actuando, contando o conto que nós estábamos manipulando, parou de falar e de repente aparece por detrás e dice: ¿qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Una piedrita que le metieran o rapaz en la boca e el pobre non podía falar. Al final, botou unha fora, saiu para fora e seguiu o espectáculo. É dicir, sabes a forza que tiña. Ás veces non sabemos, claro, cando un ten un traballo, que sei, apretar tuercas ou tal, é máis fácil cando ocurre algo sair adiante porque non é público. Pero vos, ademais, vivides tamén a historia de 1000 historias personais que tiveron que ocurrir e ese mesmo día ter que sair a facer reír ou ter que sair o que sexa, non? Pero evidentemente non todo foron fracasos, decía, a min Claro, lembro... estades aquí por algo, No ano 98... Estades aquí porque sodes uns actores exitosos. No 97 foi, non? A lingua das borboretas, que de repente me chaman a facer un casting e fun a falar a un piso que estaba José Luis Cuerda. Entrei pola porta, la topo así, de repente, de golpe, dentro do mundo do teatro dos títeres, con José Luis Cuerda, que me quere ver para facer o papel de Roque o taberneiro, non? E cando entro, me quedo mirando para él se queda mirando para min e me di, teño un problema nas pernas, as teño hinchadas, estou falando aí co entrenador do Celta de Vigo para que me faga unhas masaxes e tal, e eu quedei así impresionado, porque estaba falándome da saúde, non? E me contou que realmente estaba moi fastidiado, que non podía camiñar moi ben, e de repente eu, con un certo atrevemento, díxelle, José Luis, yo estoy moi emocionado, porque para mí estar nesta película sería homenaxear a meu pai republicano que foi desplazado a Redondela, etc. E el viu para mí e dice, vete a producción a que te apunten. Acabou a conversación.
E aí nace a miña relación primeira Claro. con Jesús. E sobre eso, sobre esa... Que sobre eso gustaríame dicir que claro, eu tamén traballo na lingua das bolboretas e cando el xa me ofrece o papel, que tamén foi un casting así extrañísimo, porque díxome, vente a Llariz que quero che dar un guión. Eu estuve traballando todo o día na FP de Pontevedra, que era ali profesora, e de noite conducín hasta ali, cheguei de noite cansadísima. Doume un guión ca letra, aquela letra reducida de fotocopia, sabedes que non has lido nada. Estábamos no hotel Torre Lombarda, díxome, leo esta noite. E a luz deses hoteles que son tan finos, pois non é que non das lido, Entón, desolleime, ás 3 da mañán, a medio guión, pechei o libro para descansar, dixen, coñezo o libro, chorei con el, cexo así para mañán, e mañán o casting non foi máis que unha conversación tamén, pero quero che dicir que unha vez que el decideu que eu facía ese papel, pideume que estuvera con el, porque el quería seleccionar aos resto dos actores galegos, que, por certo, están todos maravillosos na película, que tamén todos. está nas memorias. Entón, íbamos vendo as fotos, que el tiña un catálogo de fotos de actores galegos, e quedaba alucinado, decía, pero que caras tienen, pero si son maravillosos. Veu a Roberto Vidal Bolaño e dixo, este é mi monstro, e veute a ti, e xa te colleu na foto, E logo despois, claro, entracheslle pola direita e non podía facer de outro xeito. Veu a Celso Parada a foto e dixo, este dirixe a orquestra. O sea, que el iba vendo así a Celso Bugallo, dixo, este é o meu cura. O sea, que despois fostes físicamente, pero realmente el xa vos tiña controlados. E íbame preguntando a min, que tal? E digo, maravillosos, todos son, claro, os meus compañeros son todos absolutamente maravillosos, pero efectivamente eu creo que fixe un casting extraordinario, estades increíbles, e isto foi. Seguimos avanzando, sino, pero ti, nas túas memorias, que falas moito da terra, o sea, dos teus comenzos, cal foi o momento para ti ou de fracaso ou que consideras de maior éxito, sempre son se non conta? Bueno, pois o de maior éxito fora de Sempre Sons é a lingua das bolboretas, porque ten infinitos, estuvo nominada a 14 Goyas, en Estados Unidos foi presentada por Cuerda e Gwyneth Paltrow, e no primeiro mes fixo $1 millón. Bueno, recorreu o mundo inteiro, e Woody Allen dixo que era a mellor película europea que chegara a América. Vou vos contar esta anécdota que é moi bonita, que me contou Cuerda. Woody Allen dixo, llegou unha película destas de Europa que me gustó mucho, que se llama La lengua de las mariposas. Enterado Cuerda, mandoulle unha caixa de viño San Claudio que el cultiva en Ourense. Entonces o dime Cuerda, pero claro, el non sabe español, eu non sei inglés, así que o noso vaso comunicante é o viño. Bueno, que estuvo moi divertido. Vouche dicir da miña decepción, porque eu tuve moitísima sorte cas críticas e ca prensa, que me trataron sempre de maravilla, estarei eternamente agradecida. Ao mellor non merecía tanto, pero sí que tuve decepcións grandes tamén, que non as vou contar no libro, nas vou contar, pero vos ídelas saber. As miñas decepcións máis grandes foi a utilización da miña persona por parte de produtoras que me decían, Uxía, farías este papel nesta película? Mandaban o guión. Eu dicía, sí, encantada. Entonces decíame, pois firma unha carta dicindo que ti te comprometes a facer este papel. Con eso era para conseguir as subvencións para a produtora. Eu estudiaba como unha idiota o guión, estudiaba, e logo eu dábame conta que estaban grabando con outra persoa. Nin sequera me chamaran para dicirme que non o facía eu, nin darme ningunha razón de porque pasoume varias veces, varias. E incluso, isto en Galicia, e incluso en Madrid nunha serie que eu facía unha empresa italiana, española, non sei que, fun a un casting durísimo, tuve que pasar non sei cantas probas, colléronme, eu tiña unha representante, era mo guión, o que xa chegara con ela a un precio e tal,
Oye, eu estaba estudiando a víspera de ter que viaxar a Madrid para gravar, me di, non, é que o teu papel deron yo a sobrinha de non sei que produtor. Entón, estas cousas pásannos, verdad, Isabel? Estas cousas pásannos, son moi dolorosas, son moi feas, son decepcionantes, pero, bueno, pois quedan aí, eu non as vou poñer, porque é unha tristeza. E está moi ben que o contes, porque eu vin por aquí que hai actores novos. Aí está Alex, da película San Simón, vin por aí antes, ahora está Adam Prieto, de As liñas discontinuas, que imos poñela hoxe ás 5 da tarde, as dúas, grandes películas as dúas. As dúas grandes, é que a outra xa vin. E está moi ben, e hai máis cineastas que estou vendo por aí, e entón está moi ben que coñezan que non todo é brillo e esplendor, no? na profesión. Está ben que saiban que hai que estar ben asesorados e seguir, bueno, para non caer nestas cousas que ás veces Non caen hai as que outras. tomalo en conta. E ademais quero lle dar se mo permitides pola edad, quero lle dar un consello ás novas persoas que se presentan a castings. Cando vos din que sí é maravilloso. E ainda despois pode pasar isto que me pasou a min. Pero cando vos din que non, non pensedes nunca que non valedes. Porque ao final un casting ao mellor decidio que ti é a nai de tal e resulta que collen outra porque ten os ollos azules igual co rapaz que colleron. Entendedes? O sea, son cousas que ao mellor non teñen que ver ca vosa valía ni co voso traballo. Nunca pensedes que non valedes. Vos valedes, e pa diante, e ánimo. Grazas, sí, para todos. Vamos con don Fernando, que seguro que ten aí algunha anécdota que non sabemos, unha historia que non sabemos e que podemos adiantar antes de ler ese libro. A ver, eu quero sumarme, pois estuvo falando aquí moito de José Luis Cuerda, entón eu tamén tive relación con ele, pero é a verdade que portouse moi mal comigo, teño un recordo pois moi negativo desa relación que tive con ele. Porque a min chamárame, bueno, traballei unha película con ele, Todo é silencio. E, bueno, despois, cando estaba rematando, chamoume e dixeme, bueno, a verdade é que encantou o meu teu traballo e quero te felicitar e quero que a partir de agora esteas en todas as miñas películas. Bueno, dixe, pois moi ben, onde firmamos isto? Porque, non hai nada que firmar. Vamos, a partir de agora quero terte en todas as miñas películas. E así quedou a cousa. E uns meses despois morreu. Bueno, a verdade é que foi unha faena que me fixo, porque eu estaba tremendo, non? Porque eu estaba totalmente, claro, que eu estaba, bueno, ilusionadísimo, porque tinha de traballar con ele, e digo, bueno, pois xa está, xa teño o meu futuro asegurado con tal. Terías agora unhas cantas películas aí. Claro, colle... Non pode ser. Marcha. Entón, pois, eso non lle podo perdoar. Que momento así de agarismo lembras ti? A ver, eu fixo todo, a ver, cando tive nesta oportunidade que me vendou a Isque, me encantou porque, bueno, estou, desde hai tempo estou moi obsesionado, case diría eu, co tema da memoria, porque creo que por desgracia, estamos sufrindo dunha gran desmemoria, non? Entón, pareceme importantísimo que bueno, pois que a xente saiba que non todo é como o presente que estamos vivindo. Nos pasamos por tempos nos que, bueno, facer teatro era unha profesión de risco, non? Totalmente. Saber, pois eso, por exemplo, cando íbamos a facer unha nova peza de teatro, unha representación, había que ir co texto, levarlo ao ofensor para que o lera e ali marcabache o que podía e non podía decir. Entón, bueno, pasa que despois, cando facíamos a función, saltábamos, non? Arriscándonos, porque... Hubo un gran censor que foi Manuel Fraga, que eran os que... Dos que iban tachando, non? Entón, bueno, pois eso, despois na función decir, bueno, pois veña, vamos para diante, e co risco de que ali estivera alguén da Garda Civil ou tal, co texto mirando a ver se dicíamos o que non se podía dicir. E, bueno, é dicir, e iso, o sea, contado hoxe, pois parece algo que
que é increíble. Parecelles ciencia ficción a xente nova que os se contes ese tipo de censuras. O se hai outro tipo de censuras, pero non esas, o se... No, vamos, é moitísimo peor. Quero dicir que, bueno, todas estas cousas eu creo que está ben que se coñezan, que se expoñen, que se conten para ter eso, contribuir un pouco a loitar contra esa desmemoria que estamos sufrindo, non? Señor Botana, Bueno, pois nunha longa vida de traballos aquí e dalá, pois sempre lembra as cousas. Lembro que, bueno, que non o esquecín, por iso o leno, porque non o teño esquecido. Rodábase a película Sonde. Eu tiña un papel de guía nun barco, iba explicando, tal. Entón cheguei, o día da rodaxe, cheguei, presenteime en produción, e había ali unha especie de autobús que era como unha roulotte enorme onde estaban os vestiarios dos actores e actrices, non? E eu entro ali, se me sube aí no número 3, tes ali aquí a túa roupa e tal, bueno, eu subí, e nada máis entrar, ven correndo unha moza, viña espida, con unha toalla posta, tropezo con ela, nada máis, caeselle a toalla e atópome abrazado ela, que non sabía que dicir, e dime, ti quen és? E dice, eu son Manolo Botana. Vale, pois encantada. Tapouse, marchouse e tal. Entón, vestirme, cambiame, fun a set de rodaxe, e había un técnico que dicindo, mira, pasou isto, aquela que estaría a moza, Manolo, ti non vives neste mundo, esa é Goya Toledo. O sea, Pero como que Goya Toledo, mira, se a Goya Toledo non me coñeceu a min, eu tampouco tiña por que coñecer a Goya Toledo. Pois, Iso foi... eu derivei a miña carreira de actor, por así dicilo, porque en tempos difíciles montamos unha compañía que se chamou Fulano, Mengano e Citano. Con Manuel Pompa... Con Manuel Pompa, percorremos toda a Galicia inteira e teño un disgusto que nunca os esquecerei. Atoamos na Praza Maior de Ourense, abarrotada, era un día de verán, abarrotada a praza. E había que utilizar un micrófonos inalámbricos. E claro, estábamos todos con o micrófono. E cando empezamos a representación, pitaba. E non, resulta que había un radioaficionado por ali que tiña posto tanque interpretando. Pois non, tivemos que suspender a función. Tivemos que suspender a función porque non había xeito de utilizar os micros. E claro, ver como unha praza que estaba chea de xente pouco a pouco vaise vaciando e ti ali, bueno, chorei, aquel día chorei da rabia, non? Pois iso, pois... Bueno, eu agradezo moitísimo porque nós imos precisar este escenario, pero eles, os 5, os 6, porque Isabel tamén era unha titana, van a estar por aquí, podedes facerlles preguntas, van a estar con vos. Isto é o bo deste festival, que sempre todos os actores son cercanos. Eu teño que agradecerlles persoalmente esta xenerosidade contando as anécdotas e contando e desvelando moitas das cousas que Isabel e Pato están aí sacando, e sobre todo agradecerlles porque, bueno, eles, como ben dixen, forman parte da miña vida, todos forman parte da miña vida, e é moi emocionante poder ter a historia do teatro, do audiovisual e do cine aquí, de repente, xuntos, falando con nós. É algo único e que non podemos esquecer. Grazas a todos vos, grazas Isabel, e grazas a todos.